moi bons días a todas e a todos. Convocamos esta rolda para presentar dúas actividades do Departamento de Lingua Galega para este mes de agosto. A primeira que imos presentar é Contos no Parque, que é un programa de distintos sets de actividades de contacontos que se van a realizar no Parque de Bonaval, e que se poden reservar en reservas.gal o xoves anterior a cada data. Ten un pequeno cartel de presentación no que se poden ver as distintas datas, con un programa específico de contos para cada día, non? Neste caso o acceso está limitado en prazas, polo que é necesario inscribirse previamente. É recomendable, dado que se realiza no parque, acudir con algún tipo de tapete ou mantiña que permita sentarse cómodamente cos cativos, pois para desfrutar do encontro. Despois, a segunda actividade que imos a presentar sería a de Territorio Xogantín. Este é un programa pensado para que os nenos recuperen a rúa e recuperen tamén os xogos e formas tradicionais de xogar en galego, de facelo nas rúas e prazas da zona vella. Ten un punto de encontro na Praza 8 de Marzo, no que se acollerán cada día ata 20 nenos por orden de chegada. Neste sí que non é necesario inscribirse previamente, senón que bastará con achegarse co formulario de inscripción para poñer baixo custodia do monitor os cativos que o precisen. Sería entre 6 e 10 anos. Durante 2 horiñas realizarían esos xogos pola zona bella, baixo o cuidado dos monitores, ata ser recollidos polos pais. Xogos relacionados sobre todo tradicionais galegos que se poidan desenvolver no espazo público, que permitan correr, xogar, desfacerse un pouco do sedentarismo, e tamén algo que creo que a xente, a xeral os veciños máis pequenos tamén desexan, que recuperar un pouco o xogo en aberto, o xogo na rúa nestes tempos. Non sei se hai algunha consulta en particular sobre algunha das dúas actividades. Esta, por exemplo, dos xogos desenvolvese desde o 2 de agosto ata o 3 de setembro, de luns a venres, de tal forma que funciona de continuo durante todo o mes, mentras que a dos contos, xa digo, trátase de días seleccionados, o 3, o 10, o 17, o 24 e o 31 de agosto, que se celebrarán os contos no Parque de Bonaval. Non sei se hai algunha preguntiña. Sí, territorio Xogantín. Sí. Non me quedou claro que o tema, non hai que inscribirse, pero quero dicir, os nenos poden ir todos os días e simplemente teñen que ensinar o... Claro, os pais deixan baixo custodia do monitor os cativos que levan, ata un límite de 20, entonces vanse collendo, é o punto de encontro da Praza 8 de Marzo, entonces só hai que acudir ali, e acollense menos ata encher o cupo dese día, simplemente entregando o formulario cos datos, quen entrega e os datos do neno. É por toda a zona bella? Exacto, a partir da Praza 8 de Marzo, ese o punto de encontro, e despois vai ser realizando xogos por distintas prazas e rúas da zona bella. Dependendo de cal sexa o itinerario previsto no día, hai unha programación e vai ser desenvolvendo. E que xogos son tradicionais? Pois variados, dependendo de cada día. Non sei se temos unha recopilación, Marta, de algún dos xogos que tamén se intenta recuperar o patrimonio oral, lingüístico, no tema de xogos, como, por exemplo, das rifas, que te comentaba. O das rifas, sí. Non dicir un pito, berberito, que un rabo de desta, van recuperando as formas tradicionais de xogar, tanto no lingüístico como no oral. Pero, son xogos coñecidos, o programa nese sentido é distinto cada día, programado para as distintas ubicacións. Máis que cara as rúas. Por amplitude tamén, en verán é fresco, e ademais recuperamos a actividade turística, iso tamén se nota no impacto
das rúas da zona bella, e desde o punto de vista do xogo, bueno, pues nese sentido os parques dan máis xogo, nunca mellor dito. Os contos no parque están encargados no programa de lo que non ten actividade no espazo prego este agosto e van para fora. Por lo menos máis que temos. De calquera está recomendado o correcto? 3, 6, sí, entre 3 e 6. Estes en concreto entre 3 e 6. O programa prego de 0 a 6. E territorio xogantín de 6 a 10. Concelleiro, non sei podes explicar un pouco, aprobouse onte na Xunta de Goberno a aprobación da actualización das normas de uso dos locais municipais para a mocidade do Centro Xoves de Creación Cultural. Se nos podes explicar un pouco de que va... Sí, moi sinxeliño. Non ten excesivas innovacións. Antes, como é coñecido, había os locais de ensaio que estaban ubicados en San Lázaro. As novas instalacións pois, son as previstas no Centro Xove. En xeral son unhas normas bastante continuistas para ordenar o uso dos espazos de ensaio polas distintas bandas e as reservas do espazo disponible, empezar a encadrar os grupos tendo en conta que, bueno, empezamos a recuperar a actividade, vais a empezar tamén a vacinar a mocidade, o espazo, bueno, os espazos de ensaio, ainda que son reducidos por as súas propias características, non? Bueno, contan con ventilación mecánica e a idea é empezar a programar a apertura, e de feito xa estamos contactando coas bandas que viñan operando en San Lázaro para que coñezan as instalacións e empezar a recuperar a actividade. Cantas bandas? Ainda que supoño que poderán apuntarse máis ou o que sea, pero... Claro, quer dicir, ahora mismo non hai... O que fixemos foi contactar coas bandas que xa viñan traballando no espazo de San Lázaro, pero non hai un período pechado que sí, probablemente, tendo en conta que todavía parece, non, que imos a estar uns meses aplicando condicións de coronavirus, tocaránse, é dicir, faránse os ensaios quizáis ao principio con máis espacio entre as distintas asignacións de horario para evitar solapamentos, non? Que o que se ven aplicando en moitos ensaios musicais así en instalacións reducidas. Se ven a idea en intentar, en función da evolución da problemática sanitaria, pois poder entrar xa en funcionamento pleno ao longo deste curso académico, que eu, como Concelleiro de Educación, a veces penso máis en cursos que en anos. Sí, ao longo destes 3 primeiros meses, non? Un pouco polo que se prevé nos calendarios de vacunación, parece que será o período no que se vacune a mocidade. As declaracións da Xunta e o período de entrega de vacinas parecen ir nese sentido, e polo tanto nunha expectativa, pero digamos aberta, parece que unha apertura plena de moitos dos servizos, a comunidade de moitos dos servizos, desde un punto de vista xa de vida normal, esa que parece que quedou xa atrás, pero en algún momento haberá que recuperar, probablemente febreiro, xaneiro, marzo, bueno, a perspectiva aberta, eu creo que o lógico sería que se empezase a recuperar. E ben, pois eso, en resumo, que me foi un pouco polas ramas, normas pois regulan a asignación dos espazos disponibles para os ensaios. A principal novidade respecto dos existentes en San Lázaro, aparte de que as instalacións pois son específicas, mentres que en San Lázaro eran pois uns locais que estaban ubicados nun espazo deportivo, que polo tanto non tiñan unha aplicación directa, e que aparte de existir cubículos de ensaio, hai un espazo específico de grabación. É un escenario tamén que permite, cando se terminen as horas de inversión, incluso facer incluso unha actividade de streaming ou gravar algún tipo de concerto, que é algo que tamén nos parece moi pertinente para ofrecerlles dentro do seu desenvolvemento ás bandas de Santiago. Non hai unha idea determinada que tipo de utilización desas salas de bandas poden ser de...
as bandas son xoves, o centro xove está pensando para unha utilización para un público mozo. O programa de utilización non é meramente de ensaio, senón que está pensado precisamente para que aquelas bandas que están comezando a funcionar teñan un apoio de instrucción, de formación pedagóxico, instructivo tamén no manexo do material para comezar a súa carreira musical. Entón, nas normas de uso, o que sí que aparece é que, ainda que non hai unha limitación estricta da idade dos membros do grupo, a media sí que debe dar dentro do público xoven. Ainda así, non condiciona moi estrictamente iso, porque, se mal recordo, a media do grupo ten que dar dentro dos 35 anos, o cal é relativamente sinxelo. Desculpade. Se non hai ninguna preguntiña máis...